Buenas tardes, gente. Aquí estamos de nuevo en el segundo episodio de esta serie Do Mes da Ciencia Contada en Galego, en este IGTV de mi cuenta de Instagram, donde trasladamos audiovisual os fíos nos que recollín as principais entradas ou os principais artigos máis vistos, máis lidos, máis vistas, máis lidas da miña página web do meu blog Una bióloga en la cocina, que está en castelán. A entrada número 2, tanto en visitas, comentarios, como en lectores ou artigo, como queirades chamar, das dúas formas sería correcto. O que lle dediquei a buscar, a pesquisar a ciencia que se atopaba, se escondía detrás da cociña máis de vanguarda, non mista, que podedes, de ben seguro, coñeceredes por programas tipo Masterchef ou se tivestes a oportunidade de visitar calquer restaurante con unha, dúas ou tres estrelas Michelin, dependendo do peto de cada un, atoparíadelas sen ningún problema no seu cardápio ou no seu menú. Estou a falar, por suposto, das esferificacións. Estas esferas de alimentos que parecen como se estiveramos a comer un pseudo caviar de diferentes tipos de alimentos ou combinacións de alimentos ou presentacións dos mesmos que se caracterizan por ter unha doble textura, unha textura interna especialmente ou particularmente líquida fronte a unha textura máis externa parcialmente ou particularmente tamén lixeiramente sólida, que fai que cando sexan inxeridas, cando as dispoñemos na boca, estoupen e con iso libérese toda esa parte interna máis líquida e disfrutemos no noso paladar de toda unha sensación, unha loucura de sensacións de alume, sabores e demais do alimento que está esferificado, non? Estas esferificacións conséguense pola, dende o punto de vista científico, pola combinación de dúas sustancias químicas. Por un lado, do calcio en forma de ións e por outro do alxinato, que o temos como aditivo alimentario, o E401, atoparedelo como E401, que é un composto ou unha sustancia química presente nas paredes das células vegetais das algas ou oucas pardas, que ten como particularidade dentro desta combinación que é o encargado de absorber a maior cantidad de auga posible. E esa combinación de ións de calcio e moléculas de alxinato coñécese co nome de estructura en caixa de ovos, onde, como poderedes ver aquí, o caso dunha verdadeira caixa de ovos, os saíntes de separación das diferentes filas donde se ponen os ovos estarían os ións de calcio e nos ocos onde se disporían os ovos é onde se atoparía o esquelete das moléculas que dan lugar ao alxinato, non? Esta estructura en caixa de ovos que é a que dá lugar a esa xerificación que dá responsable desas esferificacións, desas esferas dos alimentos é independente total da temperatura pero moi dependente do pH da solución onde terá lugar esa esferificación tamén do pH dos alimentos que vayamos a esferificar. Alimentos moi acedos, moi ácidos, con pHs por debaixo de 4 alimentos con pHs básicos por riba de 7 non son alimentos que teñan unha esferificación doada, nen chegaremos a observar nen formar as pingas para dispor sobre as solucións que logo explicarei das diferentes tipos de esferificacións que hai. Esta estructura en caixa de ovos é máis estable cando tanto a solución na que se vai a dispor como o alimento en sí que queremos esferificar teña un pH nun rango ou nun intervalo entre un valor de 4 a 7. En moitos casos tamén se requerirá
da accrescentare o di engadire un altro additivo mais che è o citrato di sodio che conosciamo come E331. Bene, questa solidificazione, questa struttura in caixa di ovos dà luogo a tre tipi di esferificazioni. La básica, che è la più comune, che conoscerete in questi programmi di Masterchef o che vi dicevo anteriormente, a che ten lugar con alimenti che non sejan di origine lácteo, che non tengan calcio nella sua composizione, né sejan alimenti molto liquidi, tengan come caratteristica che primero che se fa è misturare questi alimenti con una certa quantità di alginato e dispor queste pingas sopra una soluzione di una determinata concentrazione di calcio o di cloruro di calcio. Generalmente empregas il cloruro di calcio, però anche potremmo empregare una buona fonte di calcio per llevar a cabo questa esferificazione básica na che occorrerà o che si conosce come una esferificazione di tipo interno. O alginato favorecerà esa solidificación, xunto co calcio, dentro do interior hacia o exterior. A outro tipo de esferificación que de seguro que coñeceredes porque é que se pode facer de xeito caseiro e en algunhas feiras científicas os rapaces están acostumados a facela, é a esferificación de tipo inversa, que é que se leva a cabo con alimentos de orixe lácteo que conteñen certo contido ou unha concentración considerable de calcio na súa composición ou a alimentos que sexan un pouquinho máis acedos ou ácidos que non poden empregarse na esferificación básica ou común. En este caso, ocorre a esferificación externa. Por que? Porque o calcio atópase no alimento ou engádese ese cloruro de calcio ou ese calcio ao alimento e somérsese esas pingas do alimento co calcio nunha solución de alginato. Por iso a solidificación é de tipo externa, é dicir, o alginato vai solidificando desde o exterior hacia o interior desa pinga, desa esfera ou desa esferificación. O que hai que ter é moito cuidado coa velocidade de solidificación destes dous tipos de solidificación, que será directamente proporcional, é dicir, a máis cantidade, máis velocidade, da cantidade de alginato no caso da inversa ou de cloro de calcio ou de calcio no caso da básica que empreguemos como solución onde sumerxeremos as nosas pingas de que iremos esferificar ou ter esa esfera ou esa esferificación. Decirvos que cando as vaiades a consumir, no caso de que as preparedes, hai que pasalas por un pequeno bañiño de auga para eliminar todo o exceso ou os restos que poidan ter ou de alginato no caso da inversa ou de cloro de calcio ou de calcio no caso da básica que poden ser ata certo punto desagradables para o noso paladar. E por último, no caso dos alimentos máis líquidos temos a esferificación inversa por conxelación onde o que se fai é a engadirlle alimentos moi líquidos o cloro de calcio ou o calcio conxelalos e logo dispolos ou sumersilos na solución con o alginato e ata aquí chegaría o vídeo ou episodio de hoxe coa segunda entrada máis vista que agardo que vendo aquí pois o Jordi Cruz ou Pepe Rodríguez ou calquera dos cociñeiros ou David do Diverso poida chegar ata eles que nos demostren como fan eles as tres diferentes esferificacións. Agora xa coñecedes que é o que acontece do punto de vista científico para dar lugar a elas se queredes probar na casa máis sinxela de facer e a inversa. Así que nada, vemos no seguinte e dedica logo a todos.